Este sábado a súas da tarde partirá do Náutico de Ribeira a oitava edición da regata con gasa. Trátase dunha das probas máis espectaculares e complicadas do panorama galego pola cantidade de baixos que deben sortear as embarcacións na Volta a Sálvora. La Volta a Sálvora con todos os bajos e peligros que hai, pero bueno, tomamos as medidas oportunas para que a gente nos acerque moito ás la, rocas, aos bajos, e en eso, bueno, la, la pegar hai que dejarla por tierra, hablando en términos marineros, se pondrá unha bolla aí cerca del sargo que habrá que doblar para tamén separarnos de ciertos bajos, e luego pues, tamén tendrá unha vuelta, aparte de la salida de aquí, unha vuelta a Rúa, hai dos pruebas, unha pode ser por estribor e outra por babor, a la vuelta, y rúa, perdón, Rúa por babor a estribor, e Sálvora tamén por babor o por estribor, el recorrido serán 17 millas, eh, 17 millas, habrá unha bolla de desmarque. Hai xa oito anos que a empresa Congalsa decidía apostar por esta regata por coincidir cos valores de compromiso e traballo en equipo da firma. No marco da súa política de responsabilidade social corporativa, colaboran tamén no patrocinio da Escola de Velado Náutico de Ribeira. Coincide moito con os valores de Congalsa, ¿no? de, de, porque as regatas Eh, hay un trabajo en equipo, hay un compromiso de toda la tripulación en el barco, y eso coincide mucho con todos los valores que tenemos dentro de nuestra empresa. ¿no? Y por eso nos, especialmente nos gusta participar en el patrocinio de, de regatas. ¿no? Se enmarca dentro de, nuestro, de nuestra responsabilidad social corporativa, en donde nosotros queremos ayudar a las asociaciones deportivas y culturales de, de la zona del, del Barbanza, y por supuesto lo del patrocinio de. de la escuela de vela de los chavales que comentaba antes José Luis, pues para nosotros es es muy importante sobre todo el ayudar a los niños para que se desarrollen haciendo deporte. As embarcacións participantes podrán competir en tres clases: regata, cruceiro e cruceiro regata. Haberá tres trofeos en cada una das categorías.